Pantalla. Arrancas compartiendo pantalla. Vamos, é unha guía para mí. Vale. Bueno, hola de novo a todas e a todos. Eu son Rocío Cadaía, formo parte da Gareso, son a presidenta da Gareso, de feito, así que se en algún momento pensades en asociarnos, pues, bueno, creo que se hai alguén que o fica. Grazas, benvida. E ademais de formar parte da xunta directiva da organización, son técnica tamén de proxectos como Roy e como Antonio, traballamos xuntos. E neste caso eu estou especializada en proxectos que traballan coa radio. Entón, hoxe vos vou a contar un pouco como traballamos coa ferramenta da radio. Roy xa fixo un contexto moi bo do que é a educomunicación, non? E para que sirven as ferramentas educomunicativas nunha organización como a nosa. Entón, tampouco me vou a parar aí. Non sei se coñecedes a Gareso, realmente, se Antonio vos contou un pouco de que vai isto, entón que sí, pero bueno. Bueno, nós traballamos, entendemos que a comunicación é unha ferramenta superimportante para cambiar as cousas, non? Por iso traballamos con distintas ferramentas comunicativas, somos xente do mundo da publicidade, das redes sociais, da comunicación audiovisual, etc. Non? Utilizamos esas ferramentas para traballar nesas liñas, non? A loita contra a pobreza, a igualdade de xénero, a defensa da sustentabilidade ambiental, o respeto polos dereitos humanos, a defensa da interculturalidade, a loita contra a desigualdade e a defensa do dereito á comunicación, non? Que é un pouco a nosa teima. Organizacións como a Gareso hai poucas, vale? Somos unha rara avis dentro do mundo das ONGs, porque non hai tanta xente que pense que a comunicación é algo importante para cambiar as cousas. Entendemos que hai educación para o cambio social, non? Eso enténdese moi ben, ou que hai médicos del mundo, o tema da sanidade, que é básica, por suposto, a axuda humanitaria, pero cando falamos de comunicación, como que é un pouco extraño que te dediques ao ámbito social, non? E, bueno, vos estades aquí como unha representación desas persoas preocupadas por a comunicación para o cambio social. Isto non sei por que non vai, agora, Antonio, Auxilio. Sí, vale. Vale, entón imos a falar de radio. A radio que gusto me chamar que a radio é o medio supervivinte, vale? Por que lle chamamos a radio como medio supervivinte? Porque a radio parece que sempre estivo abocada a morte. En plan, sabes que digo, a súa época dorada, aí nos anos 40, máis ou menos, cando reinaba en soidade dos medios de comunicación, foi super importante nas guerras, non? Que era o único mecanismo que tiña, e de feito foi o primeiro gran medio de comunicación de masas, como se di, non? Pero entón, que pasou? Que chega a televisión e quen vai a querer escoitar radio cando está esta cousa maravillosa que ademais de ter son, ten imaxes tamén. E dixeron, nada, isto vai a morrer. Nos anos 60 a radio estaba aí a punto de morrer, pero non. Decían, pues non morre esta, que lle pasa? Despois aparece internet, e xa decían, a radio, vaya cousa viejuna, o sea, isto nin se supera. Co mundo de internet, todo digital, non sei que, e de repente o milagro, el podcast. La revolución de internet coa radio. O sea, a radio está vivindo unha época dourada. Xa non igual a radio analóxica, que non lle vai mal, pero a radio por internet é, dende ademais un tempo esta parte, é increíble o desenvolvemento que está tendo. Ademais, agora estamos, bueno, as redes sociais sabedes, e o mundo de internet sabedes que chegou para cambiarlo todo, non? Para montar unha revolución, e a revolución tamén que montou é a mixtura de medios. O sea, ahora os periódicos están en internet, funcionan a través das redes sociais, o sea, todo está misturado. E, por suposto, a radio tamén encontrou unha mistura aí co mundo audiovisual, e vemos que, de repente, os podcasts son videopodcasts. Ou fai no mes de novembro eu fun á República Dominicana a dar unhas formacións radiofónicas, e despois vos vou a contar un pouco,
E cando, bueno, mozas, era un proxecto que se chama Activismo, bueno, está dentro de un proxecto moi amplio, pero que falábamos nos era nos clubs unha especie de clubs STEM, non? Para nenas ali, facíamos formación radiofónica polos dereitos das mulleres, non? E facíamos podcast. Entón, cando chegamos ali, era moi ben, eu monto todo tal, onde están as cámaras? Que cámaras? Isto é radio, mozas. No, pero en los podcasts hai cámaras. E digo, sí, é verdade. Agora sí, é verdade. Non, agora estamos vendo que o que estaba pasando era que os podcasts funcionan moi ben, pero, e a mí tamén me pasaba, non se reproducían ben a través das redes sociais. Non se difundían ben, porque non hai imaxe, sabes que as redes sociais premian mogollón a imaxe, o vídeo, etc. E os podcasts, de repente, pois é un contido interesante, pero que non encontraban a forma de entrar nas redes sociais. E de repente empezaron a gravalos. Entón sí que entraron. Estamos a tope, non? Quen escoita podcast aquí? Sí, o sea, é verdade que xusto o público de que fala Roy, e que traballamos moito cos rapaces e coas rapazas e tal, non son tan usuarios da radio. Para eles é unha sorpresa, que tamén mola, non? Este momento sorpresivo, que sempre... A radio tamén en Agareso tamén estivo aí en momentos de debate, porque cando empezamos fai uns anos era o móvil, non? O móvil, rapaces que fan vídeos co móvil, o meme, todas estas cousas que seguimos facendo, pero nos parecía que a radio lles iba a parecer viejura todo este momento. E non lles parece mal, o sea, lles flipa, porque é unha cousa un pouco distinta. Non? Xa non é verdade que ten toda unha parafernalia, en plan, ti tes que poñer, logo ides a probar, aí alguén de radio aquí. Cuéntanos un pouco, que experiencia si tes coa radio? Pois traballo na radio. Joder, pois entón... Traballas na radio? En que radio? Sí, en Radio Galega. Que guai. Bueno, pues nada, entonces nos axudarás tamén a facer este pequeno experimento que... Aspectos técnicos non controlo prácticamente nada. E que eres? Locutora ou redactora? Sí, redactora e locutora. Bueno, genial. Bueno, pois o rollo é que eso, que ides a probar os que non probachedes a radio cando de repente poñemos os auriculares e nos empezamos a autoescoitar. De ese momento mola un millón. O sea, ese momento é o momento da masia da radio. Porque se eu poño aquí a falar a un rapaz ou a falar a calquera de vos, pois estades aí, tedes un micro, mola o micro, non? Todo este atrezo para a educación tamén mola. Pero cando realmente poñemos os auriculares, entramos no mundo máxico da radio. E aí xa nos poñemos nerviosos, vos lo digo. O sea, estamos aquí, normal nesta aula, porque o podcast, ao final, eu entendo que cando entras nun estudio de radio te vas a escoitar mogollón de xente, dices, joder, el directo, non? Pero cando faz un podcast e te pus os auriculares, é igual. Tamén entra en ese cosquilleo, ese nerviosismo para a educación, que ao final non se di que non educa nada que non emocione, é moi potente, non? Entón, o rollo é que estamos aí sobrevivindo, pero é verdade que hai novos formatos que se están facendo agora mesmo, non? En plan, non sei se na Radio Galega se gravan as cousas, xa. Sí, de feito, fixeron un pedazo de plató agora, non? O sea, é que hai unha hibridación de medios tremenda, pero é polas redes, o sea, porque realmente eso xa, ou bueno, sí, por YouTube, porque a xente sigue premiando os formatos da radio, porque ao final o podcast é un formato, bueno, hai miles de podcast, non? Pero bueno, o formato radiofónico de entrevista, por exemplo, dunha entrevista en profundidade, de igual de 1 hora e media, é algo que na radio convencional ou na televisión non se dá tanto, non? É un medio que te permite tratar unha dinámica, porque ademais ti non necesitas estar, como as características da radio, non necesitas estar continuamente vendo, senón que podes estar facendo outra cousa, non? Para min, eu cando vou no coche estou escoitando podcast ou estou, que sei, facendo as cousas da casa e tal, entón se permite facer outra cousa, o sea, a masia da radio, non? Que escoitades? Así, que podcast
Ana Álvarez, Estirando el Chicle. Era un ciclo. ¿Cómo? Tiempo con construir Yo eso que no sé. de historia. Entrevistas. Cousas de humor. E así algunha temática social, bueno, Estirando el Chicle, que sí que ten aí o seu rollo de forma semanal. As charlas Sería TED. este brazo de grupos. Eso me gusta. Vale, bueno, hai millóns de cousas, non? É verdade que hai moita bastante que encontraron aí unha calde no podcast, non? Con temática social, carne cruda, eu son moi fan, por exemplo, de carne cruda, sí. Bueno, hai un mundo aí moi interesante, sobre todo o que quero dicir é que sigue moi viva a radio, é un medio que vai a sobrevivir, non? Porque xa o fixo moito. Bueno, entón, de feito en Agareso traballamos a radio en dúas liñas. Radio como ferramenta para a educación para o desenvolvemento, para a educomunicación, que toda esa parte da que falou Roy un montón, e a radio comunitaria. Sabedes o que son as radios comunitarias? Vos son? Non? Algo así... Pero como ya me Ligeiramente. estáis colocando todos los conceptos, ya no digo nada. Vale. Vale. De feito, en Agareso empezamos o primeiro, o que fui presidente de Agareso durante moito tempo, Juan de Sola, é un tipo de radio, se sodes de Pontevedra traballa en Onda Cero, igual o coñecedes, foi o que fundou Agareso, bueno, a radio sempre estivo moi presente na organización. Pero agora neste momento, nun momento estaba eu sola cos proxectos de radio e había tantos que pois contratamos a outra persoa cun perfil de radio tamén, porque realmente é unha ferramenta demandada, non? Como sí que estamos usando a moito. Que pensades que pode ter a radio para ser unha ferramenta potente como para a comunicación para o cambio social? Que características pode ter a radio? Cerca a las personas. Fomenta empatía. Sí. Máis que a ferramenta audiovisual, por exemplo. Sí, es más intenso. Es más... A radio sempre se dice que é unha amiga que entra na casa, non? En plan, unha voz amiga que está aí, é verdade que ten... Sí, porque aparte como tamén ten ese anonimato, porque non, claro, realmente a xente sentase máis un micro que diante dunha cámara. Sí, eso é verdade que tamén con colectivos así, non? Vulnerables, tamén é verdade, non? Que, ou incluso cos adolescentes, que moitas veces non queren aparecer e tal, e bueno, se son as voces, non? Xa é outra cousa. Que máis? Unha cousa. Pode ser que poida chegar a máis lugares a radio que con medio visual. Non sei agora, eso foi durante moito tempo, non? A radio foi, e despois imos saber un pouco como comezou a radio comunitaria e como realmente a radio foi o que chegaba máis lonxe antes de que tivésemos internet, por exemplo. A día de hoxe xa non sei se tanto así, non? Porque Porque... tamén a, o sea, ti mesma, por exemplo, se vas gravar en un sitio igual te ponen máis impedimentos, se vas con unha cámara, eso segurísimo. que ti con el móvil, o podes gravar con móvil, sí. Sí. Y también porque nos sienten como escuchados, ¿no? Empoderados. O sea, alguien me escucha, podrá Eso tamén é moi importante. Sí, a capacidade, o que vos dicía, hai unha capacidade de empoderamento un pouco parecido do vídeo participativo, non? Hai un empoderamento en, de repente, colectivos silenciados toman a palabra, o que conto importa, hai alguén que escoita. O sea, todos estes conceptos que veñen moito tamén da educomunicación ou parecido ao vídeo participativo tamén será na radio, evidentemente. Pero, bueno, hai cuestións máis básicas, como, por exemplo, que é un medio barato. O sea, ao final, cando somos unha comunidade empobrecida ou cando somos un grupo de persoas que os medios audiovisuais son cada vez máis baratos, pero caros. Nos, os da radio sempre somos os pobres da Agareso. Nos compramos todo eso con que eles compran un obxectivo, non? En plan,
Que queredes? Pois necesitamos un teleobjetivo de non sei que haga. Pumba. Los da radio estamos aí, en plan, mira, eu con isto apaño. E isto xa unha mesa de metros que non está mal, pero vamos, que pode ser moitísimo máis sincero, non? Cada vez máis barato, porque a tecnoloxía se está baratando un montón. E que se xa barato, cando falamos de activismo, cando falamos de comunidades empobrecidas, é interesante, é importante, non? Democratiza un montón. Despois, relativamente sincero técnicamente. É máis fácil utilizar, bueno, e con estas mesas, que é verdade que podemos ver que hai aí non sei que, non é difícil. O sea, igual a da Radio Galega sí, pero esta mesa encender a mesa, conectar os micros ao apartado de micros, os auriculares, a zona de auriculares e conectar ao ordenador. Pim, pum. Programa de edición Audacity. Un programa de edición de software libre que utiliza un entorno educativo e que vale para millóns de cousas. Gratis. Todo gratis. Eso non, pero bueno. O sea, estamos falando que igual ese equipo de radio, que xa unha mesa relativamente cara porque é nova, igual son, non sei, 700 euros. Sabes? Que é o que te costa un objetivo. Ya que habéis hablado de herramientas así gratuitas, ¿y de vídeo hay alguno? Pues aquí de vídeo non tan boas, non? É que o Audacity está moi guai. Videocat tiñamos alguna... Sí, pero luego los pusieron de pago. Yo es que decía algunos en los institutos, pero tengo que revisar una presentación mía y ahí sí que hay alguna. Es que utilizaba antes uno que daba y que luego lo pusieron una marca de agua y de pago y tal. Y luego estaba Movie Maker y todo esto que ya no viene con Windows. Antes venía. Me tengo que actualizar, porque luego Filmora, que se está utilizando mucho, pone marca de agua. También. Si no es premio pirata. Sí. Claro. Es lo que hacemos. Vale, lo investigo. Da Vinci Resolve es gratis. Es verdad. Esta es la parte de... Tiene de pago, pero tiene bastantes herramientas. Sí. Y de hecho, la cara, o sea, la de pagar es guay también, porque es como que la cara es una vez en la vida y ¿Eso no me flipa? sí, pero bueno, a ver, la cosa es rara. Bueno, yo soy de ser más porque Proseguimos, sí. No nos perdamos en el audiovisual, que hay una sesión. Por favor, non vos perdades, xa estamos con o visual, xa estamos aquí, por favor, un pouco de atención. Audiovisual. Bueno, entón, é barato, é sincero e, polo tanto, é accesible, non? Non solamente a radio pode facer persoas que non saben ler nin escribir, porque trátase de falar, nenos pequenos, é moi un medio moi democratizador. Empodera, non? Porque, pois eso que contábamos, colectivos tradicionalmente silenciados toman a palabra, etc. Educa, por suposto, é super creativa. A radio é super creativa. Pensade que, por exemplo, imaginade que de medios necesitaríamos para facer que estamos na idade media a nivel audiovisual. Que necesitaríamos? Pois estar en un escenario con moitas pedras, cunha trezo vestirnos, non? De época, o sea, necesitaríamos un montón de medios. Na radio, pois unha música medieval, uns cascos de cabalos, abres unha porta dun castelo, todo con efectos de sonido, e de repente estamos na época medieval, porque a radio ten a capacidade de xenerar imaxes mentais super potentes. Non sei se escoitades algún como se chama, radionovelas ou algunha ficción sonora, son moi guais, porque te meten, estás como inducida, porque xeneran esas imaxes mentais dun xeito moi barato, efectos de son que hai así, nos medios o sea, en redes sociais, non? Eu lembro na época da facultade fixe un curso de radio que era contar unha historia con efecto. E na historia metemos a canción de Wonderwall de Oasis. E tropecentos anos despois, as coitas sigo escutando todos os efectos que metimos en cada momento. Te quedou grabado. Sí, é que é potente, a verdade. Ao final,
É verdade que o das imaxes, o mundo se move moito en imaxes e non, ás veces non nos damos conta, pero moitas veces eso entra de outro xeito nos chega, non? Aquí tive un exercicio preparado, pero como Roy me comeu todo. Bueno, que é a radio comunitaria? Entón, como traballamos en Agareso? Coas radios comunitarias e coa radio educativa. As radios comunitarias son radios, sabedes que existen 3 tipos de radios, as radios públicas ou estatais, como sería a Radio Galega, que pois depende do partido político que goberne, máis que do Estado. Despois estarían as radios privadas, non? Que son as que coñecemos mayoritariamente, que son negocios que buscan facer cartos, e despois están as radios comunitarias, tamén chamadas radios activistas, de combate, sindicais, hai un montón de nomes para chamar as radios comunitarias. Son todas esas radios que non persiguen un ánimo de lucro, senón que o que fan é acompañar unha comunidade, por iso se chaman comunidades comunitarias, acompañar as loitas dun pobo. Que pasa? En España hai pouquísimas, porque sempre se veron moi perseguidas, non molan as redes comunitarias, porque son un elemento disidente importante. Teñen a capacidade e o poder do mundo comunicativo que de chegar a moita xente e, polo tanto, son perigosas. La tuerca non coñezo. En donde? La tierra. Con Iglesias, que empezó ahí. ¿No? Sí, pero Esa Pablo Iglesias ten un podcast, non? Se pero llama esa era La... comunitaria. Empezó Sí, como sí, comunitaria, en ¿no? Madrid, sí, En Vallecas. sí, xusto, sí. Esa é unha radio comunitaria. En Galicia temos Cuac FM, a Piratona, non? Hai unhas cantas radios comunitarias que... Radio Filispín de Ferrol... Sí, hai unhas cantas que están aí sobrevivindo, non? Son radios que están vinculadas con movimentos sociais, normalmente. Non ten por que ser unha comunidade xeográfica. Pode ser, por exemplo, a Cuac FM da Coruña e está vinculada á Universidade da Coruña, non? Durante unha época loitaron moitísimo polas frecuencias porque non lles concedían, teñen unha certa alegalidade. Porque, por unha parte, hai marcos regulatorios a nivel europeo que as fomentan, non? Como é necesaria que existan as radios comunitarias porque democratizan moito a comunicación, pero, por outra parte, non se lle dan licencias, ou en Cuac FM tuvo un litigio coa Xunta, moi grande, que perdeu a Xunta, por certo, porque pola licencia. Porque non molan. E igual que en España, pasa en outros países. Pero noutros países, as radios comunitarias, por exemplo, en Centroamérica ou en África, son superpotentes. Son un medio de información cidadá. Por qué? Porque esas persoas, moitas veces as persoas máis vulnerables, non se vían para nada representadas nos medios de comunicación tradicionais. Pensade en países pois como Salvador, por exemplo, como Guatemala, que un pouco coñecemos máis, ou como a República Dominicana, onde traballamos, onde, de repente, imaginade en Guatemala, que o 80% da población é indígena, ou dos povos originarios, non? Falan as súas linguas originarias, e o que ven nos medios de comunicación do país son xente blanca, rubia, moitas veces, que non se parece nada a eles, porque non hai persoas dos povos originarios na televisión, nin na radio, nin se falan as súas linguas. Cando salen, normalmente salen criminalizados, vinculados con delincuencia, vinculados con pobreza, non se contan os seus logros. Entón, esta xente farta desto, decide organizarse e crear os seus propios medios de comunicación. E así surden as radios comunitarias que temos, moitas, hoxe en día. De feito, Centroamérica é un exemplo para Europa a nivel de radio comunitaria, a nivel de como democratizar o dereito á información, que é superimportante, non? Nacen dunha experiencia moi bueno, aí tedes un pouco, por exemplo, se queredes investigar máis, López Vigil é un autor que se chama Manual Urgente para Radialistas Apasionados. É un tipo que teorizou moito, pero nun xeito moi, como son as radios comunitarias, nada de grandes palabras, non? Como un xeito moi práctico sobre a importancia das radios comunitarias. Loitan polos dereitos humanos, promoven a solidariedade, a organización cidadá, acompañan as loitas do pobo,
son participativas, non? Se quere, se busca que nunha radio comunitaria haya moitos acentos, haya voces de nenos, de xente maior, a máxima participación. Por exemplo, denunciar, educar, sensibilizar, non? Bueno, o que falaba é que comezou nunha experiencia moi bonita que se chamaba Radio Sucatenza en Colombia, onde a radio se convertiu durante máis de 40 anos nunha nunha radio educativa, pero educativa de alfabetización, non? A radio chegaba a zonas onde non había centros escolares para falar de matemáticas, de lingua, se conectaban a unha determinada hora e aprendían sobre lingua, xeografía, todo, non? 40 anos funcionando. Foi a primeira experiencia de radio comunitaria. Despois, ao calor das loitas sindicais de Bolivia, tamén naceron moitas, están sempre vinculadas un pouco co antisistema, vale? Por eso, en algúns países están totalmente prohibidas, en outras funcionan nun marco moi a regular, o tema da legalidade, entonces, claro, teñen dificultades económicas, aí ás veces pechanlles a radio, bueno, en fin, falta ás veces de formación, non? Tanto, pues, técnica, entón, un pouco, o que facemos nos de Nagareso, sempre, dende o principio, foi apoiar estas radios comunitarias que nos parecen superimportantes, traballamos con moitísimas radios con radios do Salvador, tampouco moitísimas, non nos dá pa tanto, pero, pois, sobre todo, apoiándonos a nivel económica e técnica, non? Con formacións, etc. Sí. ¿Cómo alcanzan a emitir? O sea, ¿cómo Teño frecuencias. de chegar a unha frecuencia? O sea, se te asignan? Non, as pillan, as rouban. A ver, normalmente nunca asignan frecuencias. O sea, de feito, esa, o sea, a loita que hai aquí, porque hai frecuencias que non se dan, non ya se están dando as radios comunitarias que se están pedindo. Non, pero pillan unha frecuencia e empezan a emitir nesa frecuencia. Cunha antena, estas son radios analóxicas todavía, moitas se están convertindo tamén ao digital. Pero é verdade que nestas radios comunitarias o analóxico funciona moi ben porque é o que encenden o povo, sabes? Encende a radio e o que escoita. Hai moita xente que ainda non ten acceso a internet o que sexa. Entón, pois así funciona. O sea, non fue falta unha licencia, como falas en O sea, faría falta unha licencia, pero non as dan. Entón, en algúns sitios sí que se dan, por exemplo, na República Dominicana é distinto, cada país ten a súa regulación, non? En Dominicana sí que traballamos, por exemplo, de un xeito máis legal, porque se chaman centros tecnolóxicos, entonces pertencen ao goberno e aí esos centros tecnolóxicos puxeron como aparatos de radio cunha licencia para emitir. Entón, aí sí que vai a xente, se organiza e dende aí emite, non? Entón, é un pouco distinto, porque aí sí que están amparados por a legalidade. Pero non sempre funciona así. Depende un pouco, aí igual o poño, non? Bueno, aí vou a deixar o tema da radio comunitaria, simplemente para que sepades que outro medio moi potente de comunicación e de democratización que aquí estamos a anos luz de conseguir o que teñen feito en países do sur, non? Que son exemplos para nós nesto, e que, bueno, que investigades por aí, porque é un tema das radios comunitarias, a verdade. E despois temos a radio escolar. Pois a radio escolar ou a radio como ferramenta para a educación, bueno, falaba Roy bastante de como a radio, como estamos introducindo a radio para falar destas temáticas, non? Dende, o facemos en primaria, o facemos en institutos, e nas universidades, pois con isto tamén, que estamos facendo agora. Pero tamén en Agares hai un podcast que se chama Castañas no Verán, que fan o voluntariado de Agareso, pois se vos interesa e queredes participar, pois está guai. Entón, que características ten a radio, non para que sexa unha potente ferramenta para a educación? Bueno, o que vos dicía, é unha, parece que non, pero motiva moito rapazada, porque é algo que non,
O sea, os móviles molan, e lles gusta traballar con eles, pero xa teñen un móvil. O que non teñen é un estudio de radio, non? Ora, que consta que cada vez nos centros educativos hai cada vez máis radios, hai un proxecto da Xunta que se chama Ponte nas Ondas, forma parte, pero hai o proxecto da Xunta chamase Radio na Biblio. Radio na Ponte nas Ondas se queda a zona sur de Galicia, non? La raya. Da raya, xusto, sí. Eles empezaron fai moito tempo, foron como pioneiros, pero é verdade que agora os centros educativos están dotándose con radios nas bibliotecas, por exemplo. Entonces están introducindo todas estas temáticas e a nosa teima é que sexan radios educativas, pero tamén que sexan unha radio con enfoque de educación para o cambio social, non? Que metan cuestións pedagóxicas complicadas como profundas, non como falamos nós, e que non solamente falen do menú do comedor ou do que fixeron na escola, senón que tamén falen de feminismo, de antirracismo, de medio ambiente, de LGTBI e todas as outras cuestións. Por que? Primeiro, é un medio moi creativo, porque digo, todos os pode fomentar moita creatividade. Sempre estamos pensando no típico formato da radio de entrevista ou de magazín, que é o que solemos ver na radio convencional. Otra vez, se me ha vuelto a hacer el tapón. ¿Cómo vamos a conseguir que ellos reflexionen y muestren lo reflexionados si no nos guiamos? Ostras, es que me encantaría pensar que... ¿Cómo quieres decir que no nos guiamos? Por ejemplo, yo tendría en la radio, decir, de tal hora, radio comunitaria, y previamente hemos trabajado en los temas, hemos hecho esto. Entonces, en esa hora hablamos sobre esto. Claro. Ah, perdón. Pensaba que lo bueno, o sea, que era radio. Libertad. Sí. No. Elegir los temas. A ver, Vale. depende, o sea, depende do que queiras facer, ti, claro, en plan, ti queres que les teñan un espazo de liberdade para poder opinar sobre o que queiran, non sei que, non sei que. Van a hablar del menú, del escolar. O no, van a hablar do que lles dé a gana, claro, en plan, pode haber un momento de esparcemento, de non sei que falen de eso, pero logo ti lles podes facer propostas. Para nós, o importante é que construan un guión, sabes, para min esa parte é moi importante, que primeiro, sempre lles digo, hai que alfabetizar tamén os rapaces a nivel mediático. Decir, tú tes un micrófono é poder. Non? Un micrófono é poder porque hai moita xente que escoita o que ti estás dicindo. É a maxia desto, non? Que non estás falando porque sí na túa casa, senón que ti tes unha responsabilidade. Un poder, un gran poder entraña unha gran responsabilidade, como decía Spiderman, non? Pois, que sempre me dicen, non é Spiderman, é o tío Smith, efectivamente. Entón, a cousa é sede responsables co micro. Entón non pode haber unha parte de opinión. Estamos aquí charlando que moi de radio, estar aí estirando o chicle, jabeo, jajá, me río, somos colegas total, aquí me lo paso genial escoitando, non? Hai unha parte, sí, pero logo hai unha parte tamén de responsabilidade co que estou dicindo, estou informando a xente. Entón, o que digo non pode ser mentira, non pode ser fomentar estereotipos, non? Ten que ser outra cousa, que para iso estamos neste tipo de radio. É unha radio como unha radio comunitaria traído ao sector educativo, unha radio que ten que ser que loite polos dereitos humanos, nos lles explicamos cal é o contexto da nosa radio, non? É unha radio de combate, unha radio activista, é unha radio non que buscamos isto e isto. Entón, que facemos? Investigamos unha temática. Que temática? Bueno, pois se lles interesa algunha temática en particular, quizáis é o centro educativo que propón, oye, pois estamos vendo que se están dando condutas un pouco racistas dentro da aula. Non? En plan, por que non traballamos isto? Entón, bueno, vale, pois podemos facer primeiro algo parecido. Isto sería o paso final, non? Despois do que fixo Roy de reflexionar con todas estas cousas que falamos, de facerlles preguntas, sería como o meme. Sabedes? Sería como a ferramenta que utilizamos para motivalos, como a zanahoria que lles poñemos para que investiguen, creen un guión, locuten, ensayen e despois
eu sempre fago o programa como en falso directo, non é un directo, pero para mí é 3, 2, 1 no aire. Empezamos, non? Primeiro un presentador, unha presentadora que di, bueno, hai 1000 formatos, eso sería un formato magazine, pero podemos facer cuñas, podemos facer contos, podemos facer 1000 cousas coa radio, non? Sempre nos quedamos un pouco nos informativos, non? E me contan noticias de non sei que, bueno, porque é o que solemos escoitar na radio, pero a radio ten moitísimos formatos, é moi rica. Hai radio de ficción, publicitaria, radio musical, radio tamén vinculada co xornalismo, que sería máis a entrevista, a crónica, hai moitos formatos e moitos xéneros, non? Entón, que imos a facer? Pois vamos a facer, por exemplo, eso, un magazín, vale, pois entón, no magazín vai haber varias reportaxes, pois un é o presentador, ten que presentar de que imos a falar, pois vamos a falar de discurso do odio, moi ben, que é o discurso do odio? Empezamos, vale, pois bla, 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 temos aquí a fulanito que nos vai a falar tal, non sei que. Que poden facer? Salir a buscar información, gravar fora, non? En plan, pois vamos a facer unha entrevista, grabamos co móvil e despois a metemos no programa. Ou pedimos a alguén que se sente aí e o entrevistamos nese momento. Hai múltiples cousas, pero o que sí que é moi importante é que hai ese proceso previo de reflexión, de investigación e despois de concreción nun guión. Non, é o que lles costa, evidentemente, non? Porque como, pero tal, non sei que, pero é que é fundamental. Cando sabemos que case todo, que non lo diga, todo que está na radio, ou case todo que di na radio, está escrito previamente, non? O de ler sen que se note. E amarse dos locutores e das locutoras, que fan lendo todo o rato, pero parece que non. E os que non leen todo o rato, non? Mais este tipo de podcast un pouco máis tal, teñen un guión, evidentemente. Eles saben o que van a falar o que queren dicir. O don da improvisación o teñen poucos, e poucas, porque é complicadísimo. Que te quede ben. Claro, ti podes improvisar aí, pero que quede ben, ojito. Bueno, entón, é moi de equipo tamén, non? En plan, traballo en equipo, a ti te pode gustar máis a redacción, eu son máis de locutora, o locutor, a parte técnica tamén, non ten todo este rollo de que parte che gusta máis, edición, despois, podes ter toda esta parte. Bueno, logo se poden reforzar moitos contidos curriculares, que isto que lle contamos nos centros educativos, non? Pero mira, que ademais de falar sobre o racismo, é que están facendo un traballo de lingua, porque están escribindo, están seleccionando, están reducindo información, están facendo entrevistas, non sei que, a nivel de oralidade, pois é evidente, non? Pero o que falamos sempre nós é que ti como alumnado, como pasas de ser un receptor pasivo dos medios de comunicación a convertirte nun emisor activo. Estás facendo cousas, estás elevando, estás creando discurso, non? Isto é importante tamén para empoderarte e para entender como funcionan os medios de comunicación. Dicir, na sociedade que vivimos é moi importante saber como funcionan. Esa é unha parte importante tamén do que lles contamos. Como funciona. Entón, hai un montón de proxectos en Agareso que están vinculados coa comunicación, o que utilizamos a radio como unha ferramenta, non? Para que traballen os alumnos. Está Activistas polo Mundo que Queremos, Xeración Contra Info, bueno, quería falarvos así un pouquiño de cada unha, pero se quero que vos fagades algo, igual non nos dá tanto tempo. E que provedes, non? A radio. Entón, bueno, tampouco vou no deixar aí. Luego, esto lo van a pasar. Sí, logo podedes investigar. Vale, entón, o que vos vou a pedir é que vos fagades un pequeno podcast, que vos metades aí no mundo radiofónico, se queredes por parellas, e que nos faledes un pouco de discurso de odio, non? Que é algo que vides traballando durante toda esta semana. Que pensedes que formato lle queredes dar, se queredes entrevistar a un compañeiro ou compañeira, ou queredes facelo máis en formato expositivo, ou que sei, o que irades, non? Pero agora, uns 15 minutiños para preparar un pequeno guión, non ten que estar totalmente guionizado, vale? Pode ser unhas pautas e que vos de para falar, ou se vos sentides máis cómoda, que este escrito, non? Totalmente. Entón, presentamos o noso programa, introducimos a temática
pois, a ver que facemos, se facemos unha entrevista ou o que queirades, non? Coa compañeira, despedimos, a ver que tal. Esas dotes radiofónicas. Veña. O guión, como se estructura? Vale, hai millóns de formas de guións, vale? Este é moi sinxelo porque eu utilizo para vos, centros educativos. Unha columna con locutor que está falando, unha columna co control que está sucedendo, é dicir, entra a sintonía do programa, hai unha presentación, entra unha música, control para a persoa que está na técnica e texto, e despois un minutado. Vale, porque é importante, nos podcast é verdade que xa non nos importa tanto a radio, pero o tempo, pero na radio convencional se mide el segundo, non? É como ten que entrar todo pum, pum, pum. Entón, máis ou menos 5 minutos de podcast, como vedes? En 15 minutos, montades 5 minutos. E dá para falar 5 minutos. Aí tedes uns conselliños para escribir para a radio, vale? Pola radio, fálase con palabras correctas. A ver, estos son consellos canónicos. Logo xa a xente fai un pouco que lle dá a gana, non? Pero pola radio, fálase con palabras correctas pero coloquiais. Vale, non facemos aí grandes soliloquios, falamos coloquialmente. Frases simples. Cando escribimos para a radio, hai que escribir para a radio, porque ás veces utilizamos unhas frases que teñen un montón de hilo larguísimas, etcétera, que nos costa despois ler, non? Entonces, 20 palabras entre punto e punto, os signos de puntuación son super interesantes para a radio, vale? Mais ou menos. Son puntuar correctamente. Digo, por non poner o sello dos hombres. Como que irades, se queredes facelo de 4, pois falade sempre. Despois, acordádemos, redondear cifras e porcentaxes na radio, vale? En plan, se dice 1500, non sei que. Recordade que tenemos que crear imaxes mentais. Entonces, mellor, pois media tonelada, non? Ou as siglas, a OMS, pois igual non sabe todo o mundo o que é a OMS, non? A Organización Mundial da Saúde, nas súas siglas, OMS, bla, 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 bla. O digo porque a radio é un medio moi popular, sabes? Temos que pensar en que nos pode estar escritando xente que sabe moito, pero tamén xente que igual non sabe tanto. Temos que falarlle para todos, para todos. E sobre todo, o que funciona moi ben é contar historias. O storytelling. Isto é a hostia. Isto funciona sempre. O sea, en vez de falar do discurso de odio de maneira teórico, empezar dicindo María ten 23 anos e vive na Coruña. Chegou, fai, non sei canto de central, contar unha historia. Ou sabedes o que lle pasou a fulanito cando saliu outro día da súa casa? Facendo preguntas, porque isto interpela mogollón a nosa audiencia. Exclamacións tamén, non? Pero as exclamacións, o que digo, non exclamacións forzadas. Oh, meu Deus! Senón exclamacións que hai que dicilo. Pero isto non se pode permitir, non? O sea... E sobre todo, ser entretenidos e non aburrir a audiencia, que é o que se pode facer. O sea, porque ao final a radio se pon para entreterse. A xente pon a radio para entreterse. Se de paso aprenden algo, mellor, é o noso cometido, pero non nadie vai estar escutando aí. Incluso para facer unha charla hai que ser entretida, hai que enganchar, o sea, hai que buscar ya aí subidas e baixadas de entonación, non se pode falar todo o rato igual. Non, na radio hai que sacar o mellor tamén. Logo falamos como se locuta, pero primeiro como se escribe. Veña, 15 minutos, va. Entonces, que queredes facelo por parellas? Mellor ou por os 4 xuntos? Igual un pouco máis lindo, non? O que vos espera? Teoría ya está, ¿no? Teoría ya está. Sí, para a parte de locutar, Pero pero el guión... Vou pausar, si queres. Existen dous tipos de persoas no mundo.
aqueles que escutan os seus audios de WhatsApp e os que non. De que tipo sodes? A ver, quen escoita os audios que levanta a man? Deses en pequeno problemitas, sí. Ben, antes de que existisen os audios de WhatsApp, a xente non estaba nada afeita a escoitar as súas voces, non? E entón daba como moito apuro, bueno, síguenos dando, danos moito apuro escoitar as nosas voces. Eso é porque a nosa voz está dentro do noso aparato de resonancia, que é a cabeza, non? Entón, nós non escoitamos as voces como realmente sonan as nosas voces. E por eso nos dá un pouco de cousa cando as escoitamos, pois Es un poco de vergüenza ajena, es verdad. sí, porque, pero realmente non sonamos como na radio, non como nos escoitamos nós, vale? Bueno, entón, para falar por a radio, sobre todo, enerxía, vale? En plan, a radio é viva, a non ser que estemos un programa pola noite, un consultorio sentimental, ás 3 da mañá, vale? Ou un programa de medo, de terror, etc. Pero en xeral a radio é viva, vale? É enerxética. Entón, pois eso, esa enerxía, esa viveza hai que contaxiala. E cambio de entonación, e vocalización correcta, vale? Se hai unha palabra a dicir, a podemos subliñar ou dicila 3 ou 4 veces en alto antes de pasar a locutar, porque despois nos saldrá mellor, vale? Unha palabra en outro idioma, unha palabra que teña aí algo de cacofonía, pois a repetimos varias veces. Tamén se fan exercicios de cantamento vocal. Vale, para que empecen a quentar os nosos aparatos vencellados coa voz. O mítico helicóptero. Veña. Esto podes intuir como é nos centros educativos, ¿no? O sea, moi gracioso. Traba linguas, o típico meter o lápiz na boca e intentar que te entenda o compañeiro ou a compañeira do que estás falando. Pero con aparatos de detrás. No, sí, esto era un pre-pandémico, ¿vale? La pandemia, o sea, babar cousas como que non. Bueno, en fin, hai un montón de ejercicios divertidos de quentamento vocal que están ben. Entón, imos a sentarnos, va. Entramos no noso estudo de radio, nos sentamos no micro. Como nos sentamos? O máis cerca posible da mesa. Acercámonos o máximo posible á mesa. Os micros que son unidireccionais, é dicir, só teñen unha dirección, hai outros micros que son multidireccionais, pero os da radio son unidireccionais, e só captan o son por un sentido que é este. Vale, entón, esto se me... Hola, está sonando altavoz? No, lo desconectáis. No, pero... Vale, entón, poñemos os auriculares e introducímonos no maravilloso mundo radiofónico. Entón, achegámonos o máximo posible á mesa. Os micros dirixidos cara a boca. No, que non está. Sí. Se aceptan llamadas. Sí que está, sí, pero muy bajo. Hola. Ahora que yo a veces está un pouco. Va, o micro dirixido á boca. 4 dedos de separación, non hai así. 4 dedos, máis ou menos distancia, vale? Esta é a distancia adecuada, non hai que comer o micrófono, nin hai que estar demasiado longe, porque senón non se escoitaría, vale? Entón, tens unha canción preparada? Sí, más o menos. Cal queres? No, le tengo aquí una pequeña por ahí. Pero ¿dónde estás utilizando con esto?